11 familias participan nesta segunda edición do programa promovido pola Asociación Antonio Gandoi en colaboración co Concello de Lousame. Os espazos de familia ofrecen aos pais de nenos de entre 0 e 3 anos un punto de encontro no que abordar distintos aspectos relativos á educación e a estimulación temperá dos nenos. Que é un espazo no que, xunto cos nenos e os pais, nais e pais, e a condutora que o Laia, van a plantexarlle todas aquelas dudas e a todas aquelas experiencias como profesional que ten o Laia para unha estimulación temperá de todas as potencialidades, de todos os sentidos que hai que estimular para que alcancen a súa maior potencialidade. As familias reuniránse de xeito semanal para compartir experiencias guiados por unha psicóloga infantil. Ademais da sesión grupal, disporán de titorías individualizadas para abordar aspectos concretos da unidade familiar. A reunir aquí todas as semanas, os martes de 11 a 12:30, nunha sesión grupal onde van a participar a familias, un adulto e o neno, e a través de diferentes rutinas imos ir traballando e aclarando distintos aspectos do desenvolvemento. Ademais deste servicio, destas reunións grupais de hora e media que vamos a ter todos os mércores, vamos a contar tamén con un espacio individualizado para as familias durante aproximadamente media hora, unha hora. O éxito da primeira edición do programa animou o Concello de Lousame a repetir. E o primeiro, a verdade, eu penso que resultou moi agradable, porque a verdade repetimos todas, somos as mismas do ano anterior, máis a parte novas nais e pais que se apuntaron este ano, entonces eu creo que a valoración é moi boa. Do total de 15 prazas xa hai 11 cubertas, así que as familias con nenos pequenos ou aqueles que estén a piques de converterse en pais aínda están a tempo de participar.